Por todo son quenta motores para celebrar o Entroido por todo o alto. Serán 5 días de festa do 14 ao 18 de febreiro, cun programa repleto de actividades e máis de 3.700 euros en premios. A programación arrincará o sábado 14 ás 5 da tarde co concurso infantil de disfraces. Haberá categorías individual, parellas e grupos, e un mini pasarrúas que sairá da Praza de España ata a carpa da fachada marítima. O sábado 14 vai a ser o desfile infantil e concurso infantil, salirase da Plaza de España, dirección á carpa, que vai a estar na fachada marítima, e despois aí, unha vez que se sale, se chegue á carpa, pois será o concurso. E aos rapaciños falle moita ilusión desfilar, por eso se fai ese mini desfile. O domingo 15 será unha das citas máis tradicionais, a Foría da Choqueira e a Festa da Filloa, tanto en Porto do Son como en Portosín. Dende as 5:30 da tarde haberá música tradicional, ademais de chocolata de filloas para todo o público. Este ano o festín estará tamén adaptado para persoas veganas e intolerantes. O domingo fanse filloas e orellas aquí na carpa, abaixo na fachada marítima, colaboran veciños, veciñas de Porto do Son, das parroquias, entón están ali a facer as filloas, hai xente que tamén está a mirar, que quer aprender, facemos chocolate para todos. Este ano hai unha novedad que vamos a facer chocolate para a xente que ten intolerancia e alergia ao leite. Leite, bueno, lactosa, proteína do leite, entón vai ser leite vegano, de soja, con cacao puro, natural, e vai estar moi sabrosa. O luns 16 chegará o concurso de adultos cun pasarrúas a partir das 5 da tarde dende a Casa da Cultura ata a carpa. Competirán individuais, grupos e comparsas, con actuacións musicais e elección de xurado popular en directo. E o martes 17 a rapazada poderá desfrutar de hinchables pola tarde no pabillón de Santa Irene. O lunes é o festivo local aquí en Porto do Son, é o día máis grande dos adultos, entón sole haber moita xente. Para rematar a programación, o mércores 18, como manda a tradición, celebrarase o enterro do Filipiño. O acompañamento do defuntiño sairá ás 7:30 da tarde dende a Casa da Cultura, poñendo o punto final ao Entroido sonense. Miércoles é o enterro do Filipiño, que sálese daqui da Casa de Cultura, e, bueno, dirección tamén á fachada, que hai ali unha esplanada, e sólese enterrar a queimareio ao pobre Filipiño. Así que estades todos invitados a vir ao Entroido a Porto do Son. En total repartiránse 3.775 euros en premios, destacando os 800 euros para a comparsa adulta gañadora. As inscricións para os concursos poden realizarse ata o 13 de febreiro no rexistro do Concello ou a través da sede electrónica.